Nunca pensé que Galicia tuviera una historia tan dura hasta que vi una exposición fotográfica de una norteamericana de 1924. Yo lo recuerdo se me caían las lágrimas de ver algunas fotos. Me ayudó mucho a entender el porqué de muchas cosas de Galicia. Agora mesmo voume a Lisboa a facer un proxecto social como educadora social. Pois tuve medo de ir sola para a Coruña a estudiar. Entón quedeime en Ferrol e estudiei delineación. Teño 11 anos, 11 anos porque viñen porque son de Etiopía, da capital de Etiopía, Addis Abeba. Levo aquí 7 anos. Si, vou facer psicología. A min gustame falar coa xente e intentar solucionar os problemas da xente. Entre as miñas amigas eu intento que non haiba problemas porque senón son as que solucionan e todo iso. Mentre fun pequeniña, pois claro, nada, pero despois sí que empecé a ter 6 anos, xa tiñamos que traballar. Ui, madre mía. Que cambiaría? A desigualdade. Salíramos un día coas amigas e ao voltar á casa, pois xa me habían dito os compañeros del que non vayas con el pa casa porque eu quería ir, que non me sentía ben. Le ofreceuse caballerosamente e eu dixenlle que non. Entón collen un taxi, pero tiña a sensación de que algo iba a pasar esa noite e cando cheguei ao portal do sitio no que tiña que entrar xustamente estaba. A mí sempre me gustan as cousas, a ver, que eu penso eu, que non valen pa nada. Sí, o sea, que non dan un rendimento económico que digamos, pois mira, vou facer isto que vou ter cartos. Non, a min as cousas... A min gustaríame correr nos rallies. Cando dixe que quería correr nos rallies, os nenos decían que eu non podía correr nos rallies porque era unha muller. Pois a min eso non me gustou, porque eu vexo mulleres que corren nos rallies e, pois, ole elas. Gustaríame facer un proxecto por min mesma. Gustaríame vincular a natureza coas emocións, porque creo que neste mundo perdemos moita sensibilidade. Pois mira, aquí gustame moito ir de escalada. Encántame escalar, salvo que si me rompo algo. Oiches, vouche dicir unha cousa. Eu se fora nova ahora, e tiña a forma de pensar que tiño, non sería artista, pero algo había ser.
soños sempre se teñen, eu creo que unha vez que non tes soños xa para que estar aquí, non? Eu creo que sempre soños hai nos que ter sempre.